Representante da entrañable e fermosa Galicia, meta do Camiño de Santiago, que é a fragua da conciencia cultural de Europa e patrimonio universal da humanidade. Un galego realmente agradecido. Tan emblemático, o Pazo de Fonseca, que hoxe nos acolle no acto que para dar a coñecer o Camiño de Santiago máis aló das nosas fronteiras e con él, que foi a maior campaña, o maior programa de promoción, no que veu tantísima xente a Galicia chegaba. Facetas que realmente relevante que o seu papel que ostenta esta concesión. É un recoñecemento é o do camiante, senón o do peregrino. O candidato, e é moi difícil atopar reconocimento e agradecimento, pero Víctor Manuel Vázquez, por tu mínimo, moitas gracias. Para min é unha honra hoxe reconocer a Víctor Manuel Vázquez por o Xacobeo, que era algo diferente do ano santo compostelano. Bueno, no seu momento, pois, é un tema que daba lugar a discusións, porque en atención ao labor de divulgación, promoción e coñecemento do Camiño de Santiago e dos valores xacobeos. Xacobeo tivo unha paternidade clara. Foi o consellero Portomeñe que empezou con aquel proxecto que eu dirixiu. O Marcelo de Obra do Camiño de Santiago e da Cuxa de Vieira de Trata. Pois pregámoslle o novo embaixador de honra do Camiño de Santiago que nos dirixa unhas palabras. Non é doado atopar na historia recente de Galicia unha personalidade tan rica e tan polifacética que, ademais, desprega as súas capacidades e virtudes nun momento clave do noso país. Ese momento é no período no que o autogoverno bota raíces cando o galego que hoxe se converte en embaixador de honra do Camiño de Santiago dá mostras da súa sabedoría, da súa sutileza e, sobre todo, do seu amor unha Galicia que aprendeu a amar dende o seu nacemento na parroquia de Santa María de Piñeira no municipio lugués de Taboada. Aquí temos moitas facetas dun polifacético portomeñe. En primeiro lugar, un portomeñe abogado, secretario de Concello, me dice que iso explica moitas cousas e ali aprendeu moitísimo do que despois pudo aplicar e considero preautonómico. Temos tamén un portomeñe redactor do Estatuto de Autonomía e deputado durante moitas legislaturas. Temos un portomeñe que lidera a oposición ao Parlamento Galego con seus ilimitados recursos oratorios e que se desempeña como conselleiro con diferentes responsabilidades. Sen esquecer tampouco o portomeñe escritor que alterna a ficción histórica con libros de memorias tan suculentos como o que el mesmo titulou Testigo y parte. E en todas esas misións actúa cunha mestría difícil de superar, incluso difícil de imitar. Sen embargo, a embaixada que hoxe lle otorgamos neste acto ten que ver coa súa realización máis trascendental de entre moitas realizacións trascendentais que tivo na súa vida. Trátase, xa se dixo aquí, do rescate dun efeméride que permanecera esquecida pois nada máis e nada menos, polo menos na dimensión que ahora coñecemos, preto de 5 séculos. Resucitar, como el resucitou, o Camiño de Santiago na última etapa do século XX, nunha Galicia, aínda periférica, en un mundo, naquel momento, caminaba hacia unha secularización, se mellaba imposible. Tampouco era doado implicar ao pobo galego nunha tarefa que ou era colectiva ou estaba destinada ao fracaso. Eran moitísimos os atrancos, tantas as institucións que había que poñer de acordo, e las puso, e tantos os recursos que non existían e que había que movilizar, que calquera outro probablemente teria desistido.
E por se fora pouco, os grandes acontecementos, se lo recordaba da España daquel tempo, situábanse en Barcelona cos Xogos Olímpicos e en Sevilla coa Exposición Universal. Galicia corría o risco de quedar fora da atención internacional que naqueles anos España suscitaba por estes dous acontecementos, e de aí creo que foi unha das claves a súa habilidade para percatarse de que era naquel momento ou probablemente xa non podría ser. Era, polo tanto, preciso chamar a atención sobre unha terra que aquí, no noroeste, gardaba, dende había moitísimos séculos, un tesouro que estaba á espera de ser redescuberto unha vez máis. Víctor convence os escépticos, seguro que había moitísimos escépticos, ilusiona os que dubidaban, seguro que moitísima xente dubidaba, e logra pôr en marcha o Xacobeo do ano 93. Aquí sí que foi testigo e parte, eu creo que máis que testigo e parte, foi en gran parte o absoluto e o verdadeiro protagonista. O éxito, que hai que decir, ademais, que foi inmediato da súa iniciativa, indica que tivo unha idea que sintonizou cun deseso que estaba ali, un deseso que era latente, pero que simplemente, en aquel momento, aínda non atopara o seu cauce de expresión axeitada. Era un deseso universal, senón non teria alcanzado esta dimensión. E que, a través do tempo, se vencellaba cos desesos dos primeiros peregrinos a Compostela moitos séculos atrás.